A primeiras horas desta mañá, o Grupo Especial de Operacións Subacuáticas da Policía Nacional reanudaba a busca da arma de fogo empregada presuntamente no intento de homicidio desta pasada fin de semana, no que resultou ferido de gravidade un mozo de orixe marroquí de 27 anos. Ao contrario que onte, os resultados dos rastrexos realizados na zona portuaria máis próxima á rampla de varada existente no Peirao si deron os seus froitos. Ao redor da 1 da tarde achaban unha pistola, unha Astra de calibre 9 mm que puideron localizar grazas a un detector de metais e un gran imán cedido pola Armada. Dende onte, os mergulladores traballaban nesta zona convencidos de que os presuntos agresores arroxaran a arma ao mar dende o Peirao antes de iniciar a fuxida cara a Portugal, onde non chegaron posto que foron detidos en Tui. Nas próximas horas está previsto que pasen a disposición xudicial no xulgado de instrucción número 3 de Ribeira, que é quen instrue a causa. A vítima, que segue hospitalizada no Clínico de Santiago, evoluciona favorablemente dentro da gravidade, despois de ser intervido para extraerlle a bala que lle afectou o fígado e un pulmón. Mentres tanto, dende o Concello seguen a insistir na necesidade de incrementar o número de efectivos da Policía Nacional, algo que o alcalde Manuel Ruiz xa lle solicitou ao propio ministro Fernando Grande Marlasca o día da inauguración da nova comisaría. Cando inaugurábamos a comisaría, deixei a caer ao ministro Marlasca de que era necesario aumentar o catálogo de Ribeira, é unha necesidade que tamén incorporamos na Xunta Local de Seguridade en máis de unha ocasión e que esta mesma semana reiterábamos co propio Sindicato Unificado de Policía. Os tristes feitos que ocurriron este fin de semana tan só veñen a darnos a razón. É dicir, a seguridade combátese, lóxicamente, con maiores efectivos. Ademais, vemos que todos os incidentes que están ocurrindo en Ribeira teñen que ver co tráfico de drogas. Aquí os inspectores teñen que dedicarse absolutamente a todo. Que quer decir eso? Pois que unha investigación sobre drogas que necesita a súa filmación é un traballo de meses e, polo tanto, se están en isto non poden estar en outro. Por iso nós creemos que é indispensable que en Ribeira poda haber unha patrulla dedicada única e exclusivamente a ese menudeo, trapicheo e ese tráfico de drogas que ao final é o que está generando esta inseguridade, non?